que defende o Bloque Nacionalista Galego? Porque isto é fundamental entendelo. O Bloque Nacionalista Galego defende o modelo de Amancio Ortega ou defende o modelo de loita sindical das traballadoras de Inditex? Porque se Ana Pontón públicamente aposta por o modelo de Amancio Ortega e logo se reúne coas traballadoras de Inditex, claro que non podemos estar nos dous lados ás veces. Ou estamos coas clases traballadoras ou estamos coa patronal. Non se pode estar nos dous espazos á vez. E deixemos claramente, por escrito, verbal, nas declaracións, que modelo social e económico defendemos. Porque isto é fundamental. Non podemos engañar a cidadanía. A cidadanía ten que ser consciente de que a carga impositiva que vivimos é insuficiente para afrontar todos os retos sociais e que a xente ten que pagar máis impostos cantos máis cartos teña. E hai que decirle aos poderosos e ás poderosas que vamos a crujir a impostos. Entón, o Bloque Nacionalista Galego debe definir dunha vez por todas que modelo fiscal defende. E quizáis esas son as principais diferencias entre o vosso espazo político e o noso, e eu creo que é fundamental que a cidadanía sea consciente desto, que a cidadanía nos quere ver de acordo, pero que a cidadanía necesita máis dereitos. E estes dereitos se consiguen con loita sindical, con loita social e con exigir aos máis poderosos que paguen o que corresponde. E sacarse fotos con Amancio Ortega non beneficia para nada a estas loitas.